mans á obra. Non esquezas poñer o mandil para non manchar a roupa e traballar con comodidade. Xa lavaches as mans? Lembra facelo sempre antes de poñerte a cociñar. Toma nota dos ingredientes e utensilios que necesitas. Se preparas todo de antemán, será moi fácil seguir a receita paso a paso. Lembra pedir axuda a un adulto para acender e apagar o lume ou o forno e para usar aparellos eléctricos como o bateador. Trapos e manoplas poden ser os teus grandes aliados para suxeitar as cousas quentes e tamén para limpar. Lava todo o que vayas usando a medida que realices a receita. Así non se acumularán os pratos suxos e será máis fácil limpar despois. Que imos cociñar hoxe? Un cornete de pavo e verduras. É un prato ben sinxelo. Que vas necesitar para preparalo? Unha cunca ou recipiente, un coitelo. E cales son os ingredientes? 4 tortiñas mexicanas, 4 rebanadas de pavo cocidas, 4 follas de leituga, 2 cenorias raladas, maionesa e ketchup. Todo listo? Pois comezamos. Primeiro, pica a leituga e o pavo en tiriñas finas. Non teñas presa, con coidado. Agora mestura nun bol a leituga, o pavo, a cenoria ralada, a maionesa e o ketchup ao teu gusto. Que non falte nada. E xa por último, só queda envolver a tortiña en forma de cornete e enchela coa mestura. Agora mételle o dente. E xa sabes, es libre de innovar e crear os teus propios recheos a partir dos ingredientes que máis che gusten. Atún, tomate, salmón, xamón, etc.